Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis o Faladoiro. Non sei se nos chegará hoxe o tempo de tertulia para comentar a actualidade, porque a verdade que ven eh, pues, cargada de cousas que paga pena poñer hoxe en riba da mesa. Está, por suposto, pues, a morea de reaccións que hai eh, as informacións xornalísticas relacionadas ca operación Pokémon tra o levantamento parcial do segredo de sumario, operación que, como saben, salpica, entre outros, os concellos de Santiago, Lugo, Ourense e a Coruña. Outra das protagonistas da xornada e a deputada Carmen Iglesias, elixida nas listas de Alternativa Galega de Esquerda que accedía a Cámara en substitución do deputado Fernández Calviño que marchou a Dinamarca e que hoxe anunciaba que pasa o grupo mixto Dicía que a súa saúde mental non soporta a tensión que sofre en Ague Falaremos desa cuestión tamén de como están as cousas no PSDG dos problemas que hai en Ourense con cinco concelleiros enfrontados o alcalde suspendidos de militancia e dos problemas que hai en Ourense cunha executiva local que pide a dimisión da voceira municipal socialista no Concello de Ferrol. E todo isto, logo dunha fin de semana marcada pola Convención Nacional do PP, dese conclave falaba hoxe, por exemplo, o ministro Gallardón e dicía que serviu para alonxar as fantasmas sobre a división no partido. Bueno, estes son os temas e deles falamos cos nosos contertulios de hoxe, tres profesores da Universidade de, de Santiago, Xesús Veiga, profesor de Organización de Empresas, que tal, Suso? Muy de, bien, Un día máis. Xaime Barreiro, profesor de Historia Económica, máis ou menos menos, creo que dixen, o dixen ben, non? ben, sí. Benvido, e Marcelino Agis, catedrático de filosofía, que tal Marcelino? Benvido tamén. Hola, gracias. Bueno, pois, pues, eh, primeiro asunto, non pode ser de outra maneira a operación Pokémon, esta fin de semana puidemos ler moitísimas cousas nos xornais, por exemplo, que os axentes de vixiancia aduaneira creen que o alcalde de Lugo recibía 2.000 euros o mes por parte do grupo Vendex, que tiña adxudicado a través dunha das súas empresas o servizo da hora na cidade. Ou que o alcalde de Santiago propuxo a unha persoa para ser contratada na Escola Infantil de Sagueiriños e que coñecía as circunstancias fraudulentas nas que se produciu a adxudicación desa de gardería a empresa Sermasa, outra das empresas do Grupo Vendex. Bueno, hoxe dicía López Orozco que non vai dimitir, que non cometeu ningún tipo de delicto, non, nin hai sobres, nin subornos, nin prevaricación, e falaba tamén o alcalde de Santiago, Ángel Currás, para dicir que ten a conciencia moi tranquila e que se houve algún tipo de amaño foi por suposto, sen o seu consentimento. Se vos parece, escoitamos a Ángel Currás e logo algunha reacción máis e comentamos xa o asunto. Eh, Se si houve algún tipo de concerto neso, desde logo eh, foi sin o meu conhecemento e, por suposto, sin o meu consentimento. Nese sentido, eh, o dixen eh, sempre eh, é que estou totalmente tranquilo e que teño a conciencia moi tranquila, nese sentido. No? Ora ben, eu eh, respondo respondín sempre das miñas actuacións. do que non respondo é das opinións ou interpretacións de terceiros ou incluso pois da utilización do do meu nome ou do cargo eh por terceiras persoas. E salientamos algunha outra reacción a do voceiro nacional do BNG Xavier Vence que falaba tamén diante do Pazo de Raxoi acompañado pues, dunha vintena de, de, cargos do, do partido pedía a división dos cargos imputados do PP e do PSOE e dicía que sente noxo ante o que imos coñecendo. Isto destroza a democracia este, esta forma de funcionar o que vemos radiografiado as frases que vemos das, das conversas registradas son dan auténtico noxo. Isto é algo que a ciudadanía non se merece, non se merece unhas políticos que se entregan en corpo e alma a corrupción e que o único que teñen a través desas de conversas son expresións de navalladas permanentes de uns contra outros. Bueno, vai a fin de semana que tivemos, non? Lendo, supoño que vos como a min, non? Os xornais e o que nos ian contando pois, eh, non? a medida que pasaban as horas. Dicía Xavier Benze, políticos que se entregan a corrupción. Non sei na mesa como se ve todo isto que imos coñecendo da operación eh, Pokémon. Se vos parece, os economistas, vou empezar polo filósofo, non? que parece que é procedente neste caso. A ver, Marcelino, ti que, que sensación tes? Bueno, pois, eh, certamente desmoralizador. Se si se confirma que todo iso que coñecemos a través da prensa son transcripcións de conversas telefónicas gravadas realmente é desmoralizador e non lle fai ningún ben a política porque levamos a unha boa tempada que a política está bastante desacreditada e que os cidadáns, en termos xerais, pois desconfían ou máis ben teñen unha visión negativa. Todos eh, este tipo de, de informacións, de, de ser veraces, de ser certas, pois certamente Eh, engaden un plus de descrédito a actividade política, neste caso fundamentalmente a actividade política municipal. Por outra parte, creo que todos estamos sabendo o cuidado que temos que ter cos teléfonos móviles e coas mensaxes e coas conversas, etc. Pero tamén é certo que eh, creo que todos os cidadáns están comprobando a importancia da xustiza. A xustiza, eh aínda que con un tempo bastante lento, está eh chegando ao fondo de todos estes temas. Eu sei que se ten criticado este proceso do caso Pokémon porque é moi lento, porque non acaba de resolverse, pero Bueno, hai máis de 100 imputados, non? Ou alrededor dos 100 imputados. Probablemente se trate dunha causa moi complexa, con moitas persoas implicadas e imputadas e eu creo que a xustiza neste caso pois é ese cocho final que cando fallan outras instancias ela está aí para, bueno, que que se faga a xustiza e que actuacións completamente imorais e ilegais como estas que estamos coñecendo eh non non se poidan producir na na vida política, non? Eu creo que así como o primeiro desmoraliza, este último pois ten que ser unha especie de eh, bueno, de confianza en que o sistema funciona, porque senón isto sería xa uh -huh. o acabouse. ¿no? Bueno, o sistema funciona, o que pasa é que ás veces funciona moi lentamente, non digo porque ás veces ese tipo de, de casos se dilatan no tempo, non e, e poden, poden quedar en nada, pero o dano xa é irreparable non para esas persoas. Bueno, xa me, eh, suso, a ver, vos que pensades? A ver, se ceden, se ceden a palabra, pois pues teño que mandar eu, entón. A ver... Os a bebes, ver, profesor Barreiro, os, vamos. Os bellos amigos non, non acostumbramos a, apelarnos pelarnos por falar. Eh, ten razón, Marcelino, no que acaba de decir. E, eh, por lo tanto, é o único que podo engadir. Eh, primeiro, eh, a terrible decepción de que a prensa teña esos materiales para publicar. Es decir, que, teña que, que teña que falar de eso, a prensa. Que a noticia do día en Galicia desde hai moito tempo todos os días incluye algún titular de corrupción. É demoledor, ninguna persona cabal eh, pode deixar de, de sentirse pois, ingrato a un país que é un ingrato incómodo, un país en donde xenera todos os días esta, estas noticias. Non? A segundo, os feitos inda que non foran noticias, serían igualmente de desestabilizadores para todos. Ahora, é terriblemente difícil. Por exemplo, eu teño moitos amigos entre esos imputados, amigos de moitos anos, cos que se me fai moi difícil, por non decir imposible, eh, non depositar neles a miña confianza absoluta. E, ademais, algúns deses amigos eh, estiveron imputados e deixaron de estar imputados eh, eh, por certo, sin que se despediron a disculpa, se que era unha disculpa, e, sobre todo, tendo conta que a imputación digan o que digan os colegas de xuristas, mm, É unha declaración pública de presunción de culpabilidade. Se okay. entende é. así. Non, Eso é o que é. é vostede é presuntamente culpable de unha cousa. E, polo tanto, créase en torno a vostede unha... unha, unha unha rede de, de sospeita de que está vostede cuestionado ante o país. Bueno, eu creo que debía ser unha figura a revisar e que debía ser moito máis escrupulosa e moito máis exixente as condicións para que un suez instructor pudese actuar contra o que seguramente debería ter todo xa suficientemente fundado como para acusalo formalmente, en vez de andar con esta eh, acusación previa, acuso, pero desta de forma previa, que terrible é terrible para o imputado e é terrible para, para o país e para a opinión pública porque como eso se fai prácticamente ao principio de instrucción e as nosas instruccións son como son de garantistas, pois levamos levamos moitos meses creo que vamos a levar moitos meses máis aínda porque eh, aínda por encima o, o sistema da propia instrucción permite que se vayan incorporando eh, imputados sucesivamente, agora bueno, decíste foi, que, de facto, que estaba unha lista de cento e pico, uh -huh. bueno Eu creo que iso vai dificultar moito a a a resolución da a lograr unha causa final uh -huh. argumentada. Bueno, chegaremos ás municipais con a... este tema aberto, po, non? Pois será desastroso. Parece ser que si, sí, non? Pois será desastroso, non? É unha cousa moi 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 desoladora pensar uh -huh. que a política do país ven e vai eh por esta senda de uh -huh de terrible desagrado. ¿no? Eh, eu, de todas as maneiras, por exemplo, a, a mí non me gustaron as palabras que pronunciou o portavoz do Venega porque desprendíase delas que daba, por suposta, a veracidade de canto hai nesas cintas. Uh -huh. o, ou nas cousas que os periódicos dín sí, sí. sobre esas cintas. Eh, para empezar, moitas desas frases a que se refire son ditas por persoas que se acusan mutuamente buscando proveito do seu propio encausamento, da súa propia imputación. Que non o no sei, faiseme moi difícil saber quen é o bueno nesta película, como decíamos, cando íamos a ver as películas de vaqueros. Non? Eh, Eh, pero bueno, que lle vamos a facer? Pois pues non temos máis remedio que confiar en que a justicia se dé a conta da trascendencia social e política uh -huh. que teñen os seus actos que non son neutrais os sueces e as suizas cando, cando desenvolven o seu papel que non poden selo, que non lles está permitido selo, o contrario, están obligados eh, eu creo que ao contrario do que les din de si sí mismos, que din que a justicia é cega, están obligados a ter os ollos abertos e ser eh de, máis escrupulosos no sentido jurídico responsables no sistema político e que sepan que nos teñen os pestos cabalos con estas con estos encausamentos generales que se están poñendo a todos os ciudadanos, quero decir. Xuso, ti que pensas, vamos a ver, eh, hombre, eu eu así a sensación que recibo cando leo unha cousa desas, de pois pues, eh é coincidente co con algunha expresión que aquí se dixeron descorazonador eh escandaloso, lamentável. Que ocurre? Bueno, eu comezo por afirmar o seguinte, este é un sumario que se fai público parcialmente, uh -huh. eh, antes non o era, agora, teóricamente, o ser público, as partes teñen acceso ao mesmo e, se se quere, por extensión, poden coñecelo efectivamente os medios de comunicación, de comunicación e, polo tanto, a opinión pública. Eu, imos ver, eu creo que eh, o que se revela eh, nese sumario son conversas gravadas, gravadas por orden judicial, non polo tanto ilegalmente, sino conversas gravadas por funcionarios actuando como policía judicial, funcionarios do Servicio de Vixeancia Aduaneira, por orden da Suiza, por tanto, eh, esas conversas son reais non é unha invención. Eses diálogos existiron. Entre quen? Entre diversos cargos ou directivos de algúnas, bueno, dunhas empresas vinculadas a un grupo, o grupo Vendex, que eh, presta distintos servicios eh, en distintos concellos. Eh, o fío común que hai en todas esas conversas é, eh, ten que ver, por certo, entre membros di, directivos desas empresas algúns responsáveis políticos eh, dos concellos e, funcio e algúns funcionarios, isto tamén quixera sinalalo, algúns funcionarios deses concellos. O fío común que é, pois é unha, bueno, o, digamos unha o intento o, o obxectivo por parte dos directivos desas empresas de conseguir eh, determinadas concesións de servicios públicos ofrecendo a cambio Eh, vamos a decilo así algunhas contraprestacións A veces eh, metálico E outra veces en forma de empregos A determinadas persoas Nesas empresas Eu non sei cal vai ser o alcance Penal de todo isto Estou que está pendente Cando haxa un suicio definitivo Non sei se hai Delitos, que delitos hai E que Digamos que Grado de culpabilidade concreta vai haber para nomes e apelidos conc concretos que aparecen aí. Políticos e funcionarios. Isto eh, non nos saberemos até dentro de moitos meses, é certo. Eh, que, que ocurre? Que aquí hai un bello, un bello debate que xa teño mantido cos, con tertulios Custos, de dióxe. Un bello debate. Que se debe facer por parte dos, dos, dos políticos ou dos responsables políticos afectados ante unha situación deste tipo? Debe ser eh, bueno, eh, apelar a que até que haxe unha sentencia judicial firme non se debe facer nada, cousa que é o criterio dominante basicamente hoxe entre os responsables do Partido Popular e do Partido Socialista, ou deben asumirse responsabilidades en forma de dimisións voluntarias á eh, espera do que dictaminen os tribunais, pero como forma de preservar a propia honorabilidade dos partidos afectados aquí hai unha diferencia, opción, eu toco a segunda claro. opción. Pero en todo caso, eh, as eleccións municipais están a 15 meses. Eh, dentro dun ano, de febreiro do ano que ven, estaremos, se si non coñecemos xa, estarase falando de quen van ser as, can, as persoas que encabecen as candidaturas, de Lugo, Ourense, Santiago, a Coruña, <coughs> e quen vai ir na lista dos, dos distintos partidos. Bueno, a pregunta que me fago dende agora é, todas as persoas que saen, que están imputadas e que hoxe ocupan postos nos concellos aludidos, van repetir nas candidaturas de dentro de 15 meses? Eu, se si fora algún deles ou algún delas, ou se si fora membro deses partidos, diría que non deberían repetir. Porque, vamos, non me podo creer que, ni, que nos partidos non haxe outras persoas. Sobre as que non haxe ninguna sombra de dúbida, para eh, ir en eh, esas listas. Uh -huh. Bueno, pero este vai ser un test. E desde logo uh -huh. eh al, por algunhas declaracións que xa se coñecen, parece que algunhas persoas quixeran volver a repetir, uh -huh. o cual eu até ese punto non o entendo. Xa digo, podo entender que a xente non dimita oxe, que eu creo bueno, que deberían dimitir. Uh -huh. Pero o que xa non entendo é que a 15 meses, sabendo que non vai haber antes un xuicio, polo tanto, a responsabilidade penal non a sabemos, pero que van seguir presentándose as eleccións municipais. E, claro, están ya trasladando o electorado unha cuestión. Oiga, xúzgueme usted, vostede políticamente. Bueno, eso é unha operación de alto risco nestes momentos para que non faga. Pero, en fin, están, que fagan o que queiran, pero, desde logo, creo que o, millor desde o millor do punto de vista das organizacións políticas debería ser que esas persoas non figuraran xa nas listas. Bueno, vayan ou non vayan esas persoas imputadas nas candidaturas das próximas municipais, eh si sí que vai a marcar esta cuestión da operación Pokémon eh, eses comicios, non? Eu creo que imos estar moi pendentes e eh, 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 vai marcar, vai cambiar moito ou pode cambiar moitas cousas, non? De cara a esas a esas eleccións. Sí, ainda que falte, vamos. que en realidad eh, estánse celebrando dos xuicios en paralelo. Un eh na institución xudicial o o o responsable a Suíza do do caso Pokémon e todos os que intervenen no procedemento. E outro é o suizo popular que xa se está facendo. E eu respondendo á eh, cuestión que que suscita xuso, doume conta que a cidadanía, o mellor, con menos elementos eh de Suíza que un suizo con Suíza eh vai ter uns criterios e probablemente vai castigar eh cando chegue o momento das eleccións municipais aqueles políticos que están imputados. Por lo tanto, eu sí que concordo contigo en que os partidos terán que pensarse moi moito se incluyen eh, como cabeza de lista ou incluso como membros dunha lista a persoas que nestes momentos están imputadas. A risco de que cando eh, se falle, pues, eh, queden absoltas, que era uh -huh. tamén o que, o, o que uh -huh. decías ti antes. Non? Probablemente habrá persoas máis dun centro que están imputadas que, que mellor, pues, finalmente, queden absoltas pero políticamente eh, pois a ciudadanía eh, é tan grave o tema da corrupción política e o que se vai coñecendo está eh, facendo o seu xuicio e tirando as súas propias conclusións e isto ten unha traducción, unha traducción directa e por outra parte é comprensible que así sea porque estamos vivindo un tempo especialmente difícil e se considera que un político pois, pues, bueno, ten unhas eh, retribucións públicas, ten unha serie de condicións uh -huh. que xustifican que non teña que, que ir por detrás a, a métodos ilegais, corruptos. Non? Uh -huh. Polo tanto, sí que vai haber un castigo público, desde uh -huh. logo, e a prudencia política aconsella que moitas desas persoas non recunquen. Uh -huh. Pero falaba, por exemplo, antes Jaime, de que ten eh, amigos, outras persoas imputadas. Falando da operación Pokémon, lembramos tamén, por exemplo, o caso de José Blanco, non? que quedou eh, finalmente en nada pero para el si sí supuxo moito, non? Moito, supuxo moito, moito non? Moito, moito. Moitísimo, non? Mm. O que puido deixar... Bueno, Xaime, sobre o que dis uso e Marzalino, rápidamente, que imos pues, mal si de Se les falo con as palabras moi cuidadosas e eh, fan referencia a prudencia con que deben actuar os partidos acatando o veredicto dun suicio popular inapelable eh, e, eh, en todo caso, Eh, deixando de dir, bueno, pues tamén é probable que algunhas destas de persoas logo queden en nada, pero, é dicir, A imputación está facendo o papel, como eu digo, dunha acusación pública de presunta culpabilidade que, pasando polo suicio popular, porque en xo consiste imputación, facer público o encausamento, e eh, de apelable. Así que se vai a condenar a personas a perder os seus dereitos políticos cando te, os teñen intactos. Eu non me presentaría nin loco, nin lista tendo pendiente unha imputación, pero non me atrevería a pedirle a ninguén que se reconocese culpable de nada si sí, non o é. É, é, é. eso sería pedirlle que non hace, que non vaya nunha lista porque estás imputado. É como en a ser decirlle reconócete culpable e retírate. Mm. Bueno, parece mi injusto. Mm. Sí, si é como se si houvese dúas comisións de listas, non? Unha sí, no, na sede do partido político e outra na sede do partido social. Sabes que pasa que esa afirmación que acabas de facer eh dita así, eh, en teoría é impecable eh o que ocurre que no contexto actual no que estamos onde digamos os estudos de opinión son inapelables eh, eh fálanos de que hai unha certa espiral de desconfianza eh, cidadá de cara aos que exercen actividade política en base a un conxunto de casos de corrupción que vimos coñecendo nos últimos anos eh nese estado Eu creo que as organizacións políticas como, digamos, como corpus colectivos que son, eh, teñen tamén, en estes momentos, unhas obrigas eh, como tais organizacións con ese con esa ciudadanía. Non teñen, teñen unha obriga teñen unha obligación que lle están impoñendo a sacrificar a súa parte das súas persoas que se vieron implicadas. Claro, pero quero E podo entendelo, eh? pero que, penso que é xusto. É o que eu que, quero sí, no, oye, pero a veces eh, xa sabemos aquelo de pagar, pagar xustos por pecadores. Eso sempre ocorreu un pouco na vida pública, se, na vida social. E hmm. eu agora eh, acepto que puidera ocurrir que, eh, que se... Efectivamente, que alguna xente Eh, pues bueno, efectivamente, eh, finalmente se demostrara que non tiña ninguna culpabilidade penal e tibera que renunciar previamente a súas legítimas aspiracións políticas. Pero eu creo que hoxe eso é un custe que eh, é moi asumível a cambio dun beneficio eh, social, colectivo que hai que conseguir e é evitar o desprestixo das organizacións políticas porque isto é un problema que empeza a ser desa envergadura mm. non é o problema de tal ou cal persoa e permitidme un apuntamento eh, decía antes sobre os funcionarios isto <coughs> era para falar en outro sentido <coughs> hai funcionarios que aparecen aí implicados e aí vese a cara e a cruz porque hai un episodio concreto que ten que ver co Concello de Santiago onde se revela Que todos os funcionarios altos, un secretario e unha interventora, precisamente pola súa actuación impecable, impecable desde o punto de vista do que debe ser, son unha atranco para certos plans que parece que existían por parte da autoridade municipal de facer, vamos a di, as echas falladas ou cosas que non se debían facer. Moi ben, ese é digamos, xustamente o labor funcionarial, pero tamén hai outros casos que se ven aí onde hai altos funcionarios que, eh, digamos, eh, eh bueno, que caen na tentación precisamente de incurrir en prácticas non desexáveis, incompatibles, e poñen en perigo con esas actuacións, caso de, de confirmarse finalmente, poñen mesmo en perigo o prestixo da función pública, non perdamos de vista que hai unha corrente de opinión hoxe que dice hai que privatizar os servicios públicos. Claro, se si o comportamento dos que exercen a función pública non é bo, Ollo, porque se lle están dando, eh, digamos, mm, argumentos, argumentos sí. a esa corrente coa que eu estou radicalmente en, uh -huh. eh, en contra, digamos. Temos que facer unha pausa para a publicidade. Eh? Eu sei que o tema daba para máis, pero se vos parece, facemos pequeno descanso e a volta falamos de outras cuestións que son noticia, as que falaba na na presentación e que hoxe temos que tocar tamén. desprofe se falades moito, pero a volta e de ser máis concisos. Se este é unha promesa que me facedes, pero xa, eh? os tres. Bueno, en pequeno descanso volvemos de contado.